Hai 80 anos asasinaron aquí a Manuel Díaz González. Foi o día 11 de setembro de 1936, uns meses despois do comezo da Guerra Civil. Matárono nesta cuneta, na casilla da Serra, pero a súa memoria segue viva. Que nós nos enteramos ás 5 da tarde, cando chegou o coche de liña ao Incio, e ao baixarse a tía Lola, completamente desmelenada e chorando. Manuel Díaz, o pequeniño do Incio, un alcume motivado pola súa baixa estatura, tamén é lembrado como o médico dos pobres, pola súa xenerosidade no exercicio da profesión de médico. Fundador e primeiro responsable de Izquierda Republicana no Incio, onde tamén foi alcalde antes da proclamación da Segunda República. 80 anos despois de ser asasinado, a súa familia e o Concello do Incio honran a súa memoria. Unha presencia permanente na vida familiar, non? A través do recordo trasladado dos nosos pais, dos respectivos irmáns, daquela, eran todos sobrinhos del, encargáronse de trasladar aos fillos, as xeracións futuras, os acontecementos ocorridos en 1936. Un reconocemento que se lle debe facer pois, a esta persoa que foi tan boa, tan significativa aquí no Concello do Incio fai pois, 80 anos ou 80. Un sobrinho de 17 anos, axudado por un veciño, soterrou a Manuel Díaz, pero os seus restos non están localizados porque se fixo unha estrada na zona do vello cemiterio e as autoridades da época non avisaron a familia para que puidera trasladar os restos. Os actos de homenaxe ao pequeniño do Incio comezaron o sábado cun seminario no que se falou da medicina e o ensino na República. Como era a Escola Republicana, que era unha escola que lle facía saber ao neno que o ser humano é un portador de dereitos, mentras que a Escola Franquista decíase que el ser humano é portador de valores eternos. E do rastro de morte que deixou en Galicia a represión franquista, porque Manuel Díaz é só un dos galegos aos que quitaron a vida naqueles tempos escuros. Contados uns 11.000, cerca de 11.000 casos, non? Que son pois, para un lugar que non hai guerra excesivos, non? Dos cuales pois, máis da metade non tuveron xuicio. Pasaron 80 anos, pero a figura do pequeniño do Incio segue viva. O paso do tempo non é abondo para borrar a dor causada pola brutalidade da represión.